Están moi atentos ás explicacións sobre o manexo dunha cámara. Son os 16 participantes de Xuvenciencia que se apuntaron ao obradoiro de contidos para YouTube, que impartiu un docente do Centro de Formación de Audiovisuais da Deputación. Aportalles unha idea un pouquiño máis definida do que se fai a nivel profesional nos canais de YouTube e nas redes sociais para facer vídeos. Son alumnos preuniversitarios que veñen de lugares como Chantada ou Ferrol que, aínda que non se queren adicar ao audiovisual, califican de forma positiva este tipo de formación que complementa os seus coñecementos. Aprender un pouco máis sobre informática, como poder facer os vídeos ou como xestionar as cousas para poder realizar ben os vídeos para as redes. Esto siempre es una forma de ocio y también para enriquecerse, ¿no?, con información y opiniones de otras personas. Serán eles mesmos os que fagan de operadores de cámara, editores ou presentadores. Si temos preparado un pequeno tutorial no que van a facer un reportaxe sobre a escola, o que facemos aquí. Eles van a ser os presentadores, os cámaras e os editores dos vídeos. Esta actividade, que forma parte da programación de Xuvenciencia, foi moi ben valorada os anos anteriores. Unha xornada que dá as chaves para que os rapaces poidan convertirse no próximo Rubius.